completamente calcinadas. Así quedaron as cubertas das pallozas do Parque de San Roque tras un incendio aparentemente provocado. Preto das 11 da pasada noite, un particular daba voz de alarma ao observar lume no parque. Ata o lugar desprazáronse unha patrulla da Policía Local e unha dotación dos bombeiros de Ribeira, así como un axente forestal que desenvolveron un operativo para extinguir o lume. Investiron máis dunha hora en sufocar as lapas, posto que foi preciso refrescar a contorna das pallozas para evitar que se puidese reactivar o incendio afectando un dos enclaves naturais máis valiosos do municipio. Todo indica que a orixe do lume responde a un acto vandálico que foi condenado pola Corporación Municipal que se atopaba en sesión plenaria cando aconteceron os feitos. Teñolle que dar aos grupos unha mala noticia de vandalismo que sigue existindo no noso concello. Isto que ven son as pallozas que temos en San Roque e que foron queimadas todas. E o que temos é o esforzo que moitas veces se ten para que as cousas vayan mellorando, pois xa ve que sempre hai algún que lle molesta, incluso o tellado desas pallozas. A espera de esclarecer as causas do suceso, permanece aberta unha investigación para dar cos autores dos feitos. Dous mozos que se atopaban na zona do aparcadoiro manifestaron ter visto un home que lle tirou pedras ao seu vehículo. Ao ser sorprendido, fuxiu cara ao interior do parque onde se atopaban as pallozas e prendeulles lume. Os axentes da policía iniciaron a busca desta persoa sen poder dar con ela, polo que continúan as pescudas.